sindicais á Cámara para seguir este debate que agardemos chegue a bo porto co apoio dos diferentes grupos da Cámara. Dende En Marea consideramos que é hora xa, despois de 6 anos debatindo esta circunstancia, traer proposicións non de lei, traer mocións, traer diferentes propostas e preguntas e mesmo propostas a respecto da lei das medidas fiscais e administrativas de cada anualidade, de que os grupos, na súa totalidade, comprendan que é hora xa de devoltar o que se lle retirou, o esforzo que se lle solicitou ás diferentes traballadores e traballadoras públicos. No ano 2012, coa xustificación da crise económica, da crise do sistema, a Xunta de Galicia adoptou unha serie de medidas aproveitando precisamente esta situación e as imposicións restrictivas do Ministerio de Economía e da propia Unión Europea, que retiraban dereitos aos traballadores e ás traballadoras, non somentes en índole cuantitativa, monetaria, en índole salarial, senón evidentemente tamén en materia de descanso e en materia de negociación colectiva. Aprobando esa Lei 1/2012 do 29 de febreiro de medidas temporais en determinadas materias de emprego público da Comunidade Autónoma de Galicia, que supuxo unha usurpación relevante dos dereitos conqueridos polos traballadores e as traballadoras, e que tiveron como consecuencia unha precarización das condicións de traballo que, acompañada coa amortización de prazas e a non cobertura de baixas, permisos e vacacións, supuxo o incremento de accidentes laborais en moitos postos de traballo, como temos denunciado fundamentalmente na Consellería de Políticas Sociais, e tamén, evidentemente, un empeoramento da calidade dos servizos públicos prestados. De feito, queremos recalcar e trasladar que, a pesar de que a proposta vai no inmediato fundamentada nos recortes en materia laboral, nos recortes en dereitos e en masa salarial dos traballadores e das traballadoras, é unha proposta que incide directamente na calidade asistencial, é dicir, non estamos falando das condicións materiais dos traballadores e das traballadoras públicas, senón directamente nalgo que é a calidade dos servizos públicos e, polo tanto, a materialización dos dereitos da cidadanía. Falamos da situación na xustiza, que tamén estes días enfronta unha folga exemplar, e o que queremos darlle o noso alento e o noso apoio por a pelexa que están dando para recuperar uns dereitos que lles foron arrebatados. Falamos das condicións na administración pública, que ten que ser áxil e non burocrática. Falamos das condicións na Consellería de Políticas Sociais, encargada de coidar os nosos nenos, os nosos maiores, os nosos dependentes. Falamos en xeral da totalidade dos postos de emprego públicos que a día de hoxe están moi deteriorados, entre outras, por normas como a Lei 1/2012. A exposición de motivos da propia lei fundamentaba o seu carácter temporal, recollendo expresamente que se trataba de medidas que eran extraordinarias, que eran urxentes e de carácter temporal. O Goberno xustificaba coa situación económica o recorte de dereitos deses traballadores e traballadoras. Pero especificamente, precisamente por esa situación de excepcionalidade, o propio Goberno fixaba a propia norma, mediante a disposición final única da lei, vinculaba a súa revisión nun prazo de 2 anos, é dicir, vinculaba a situación económica á revisión desa norma que retiraba dereitos a eses traballadores e esas traballadoras, e ataba circunstancialmente a ese PIB, a ese Produto Interior Bruto, disposición final única da Lei 1/2012. Temos debates xa abondo nesta Cámara nos que se indica por parte do Goberno e do grupo maioritario que a economía mellora. E os diferentes grupos da oposición teñen recoñecido o incremento do PIB, neste caso nun 3%, pero temos denunciado en múltiples ocasións o reparto desigual dese incremento do Produto Interior Bruto. Para que non vai é para os de sempre, os traballadores e as traballadoras, e neste caso os empregados públicos. A Xunta de Galicia exixiu un esforzo a estes traballadores, ás súas familias, porque teño que lembrar, e fareino agora, a serie de dereitos que tamén inciden na conciliación da vida familiar e laboral que se recortaron dende o ano 2012. Sin embargo, a Xunta non se compromete e, polo tanto, non cumpre con, en principio, esta disposición final única, é dicir, a lei que obrigaba a revisar, pero tampouco cumpre
co compromiso de que cando a situación mellorase, segundo palabras da propia Xunta, lle serían devoltados o esforzo a eses traballadores e traballadoras públicas. Teño que lembrar que esa Lei 1/2012 supuso a suspensión do complemento das prestacións da Seguridade Social nas situacións de incapacidade temporal. É dicir, se recortaron as prestacións deses empregados e empregadas públicas no caso de baixas, penalizando as segundas e sucesivas baixas. É dicir, que non só se recorta o número de profesionais, sino que se penaliza que estes profesionais se poidan poñer enfermos. Recortáronse as axudas en concepto de acción social, as que axudaban a paliar as situacións ou determinadas situacións de precariedade desas familias, deses traballadores e traballadoras. Reducíronse os días de libre disposición. Eso choca frontalmente co que di defender a Xunta de Galicia en pos da conciliación da vida laboral e da vida familiar e, polo tanto, na liña de flotación da igualdade e da equiparación de dereitos de homes e mulleres. Suspendeuse a aplicación de diversos artigos relevantes do convenio colectivo, do quinto convenio colectivo. Levamos 6 anos, eu mesma levo trasladando esta situación nesta Cámara 6 anos para que se devolten eses dereitos dos traballadores e das traballadoras na suspensión de días de descanso, a compensación dos domingos e dos festivos, a suspensión de dereito a comedor, a gratificación por xubilación ou a suspensión da garantía de dereito a un descanso semanal de 2 días naturais ininterrompidos. Esa situación é inadmisible. Interrumpe esa conciliación, interrumpe dereitos que foron conqueridos polos traballadores e traballadores de xeito legal, xeito lexítimo e, ademais, evidentemente, supón un sobreesforzo das plantillas públicas que non é compensado por parte da Xunta de Galicia. Se limitou tamén a prorrogación voluntaria da permanencia do servizo en activo, ou, o que dicir, a xubilación forzosa dos traballadores e das traballadoras públicas. E perante esta situación, a pesares de que as condicións económicas teñen mudado, non só a Xunta de Galicia incumple a lei, a súa propia lei que lle obligaba a revisar este texto, estas condicións 2 anos despois, é dicir, no ano 2014, estamos en 2018, senón que 6 anos despois, esta situación sigue sen revisarse e sen reverterse. E son continuas as reclamacións polos accidentes laborais, pola reducción das plantillas, os conflitos colectivos. Agora temos 2 abertos, temos un no caso de políticas sociais na residencia de Oleiros, temos outro dos traballadores e das traballadoras da cultura por esa modificación sustancial das condicións de traballo. E a situación é perpetua de conflitividade na que a Xunta non é capaz de resolver as necesidades e, dende logo, o que está producindo é un empeoramento das condicións de traballo desas traballadoras e deses traballadores. Nos preguntámonos como é posible que cando os traballadores e as traballadoras fixeron o esforzo, entre comiñas, que se lles impuso e miraron mermadas non só as súas condicións retributivas, senón a súa vida persoal e incluso a posibilidade de negociación colectiva, porque hai que lembrar que isto todo estaba sagañado, estaba acordado coa administración e foi suspendido sine die. Como, a pesar de que eles e elas cumplen, a administración non cumple? É obsceno, é vergoñento que o presidente do goberno, agora mesmo ausente, se suba o salario un 7,5%, pero os recortes son para os empregados públicos. É vergoñento que os traballadores e as traballadoras teñan que asumir un 14% de pérdida de masa salarial, un empeoramento das condicións de traballo que implica que os maiores teñen peor calidade na asistencia, que os dependentes teñen peor calidade na asistencia, que os menores teñen peor calidade na asistencia, que a xustiza está afogada por falta de persoal e se acumulan os expedientes. Non é a folga a que implica que se paraliza os xuizos pendientes, e tamén os recortes de persoal que se efectuaron nos últimos anos. Como é posible que perante esta situación se suba o presidente do goberno salario e que os trienios dos conselleiros e das conselleiras sexan os dobles que dos grupos de referencia? Comentaban as centrais sindicais que terían os traballadores do mesmo grupo, un a un, que traballar 20 anos para cobrar o mesmo que cobran os señores e señoras que están sentados aquí nos seus trienios.
É indecente que se lles obligue a eses empregados públicos a asumir a carga dos recortes que non asumen os seus dirixentes. Menudo exemplo que dá a dirixencia da Xunta de Galicia e incluso os CENO. E polo tanto que vimos hoxe a facer aquí, despois de defender proposicións non de lei, mocións, preguntas, propostas, non só nós, o resto de grupos da oposición que levan traído este tema a debate nos últimos 6 anos, e pedir que se faga por lei o que fai 4 anos que tiña que ser revisado, o que fai 6 anos que nunca tiña que ser aprobado, para que non paguen sempre as mesmas e os mesmos, porque, e lembro unha vez máis, non son os traballadores e as traballadoras únicamente do que vai esta proposición de lei, non son elas e eles quen pagan esta situación, son as persoas que teñen que utilizar os servizos públicos, son aquelas que non teñen recursos para acudir ao servizo privado e, polo tanto, materialízase no deterioro do cumprimento dos dereitos efectivos da cidadanía. Non afecta simplemente aos empregados públicos. Teñen en riba da mesa unha lei sinxela, un artigo único, exceptuando esa suspensión dese complemento de destino dos altos cargos que contemplaba a Xunta de Galicia. A lei é sinxela, a decisión a tomar tamén. Son 6 anos de recortes, levan 4 anos de retraso no incumprimento da lei. As persoas que están na tribuna e o resto de empregados públicos, que son moitos milleiros no noso país, queren que, alo menos, teñan a decencia de, hoxe, de voltar un pouco de dignidade no emprego público. É evidente que non se van a devoltar estes 4 anos de falta de conciliación, porque non son vostedes os que tiveron que cumprir con carceleras interminables, con fines de semana sen compensar, con non poder ver as súas familias, con reducións, repito, dun 14% dos seus salarios. Pero polo menos comecen a camiñar apoiándose esta proposición non de lei. Se teñen algunha consideración, que supoño que os distintos grupos a poden ter, teñen a posibilidade de votala a toma en consideración e na ponencia propor as modificacións que consideren oportunas, pero non deberán darlle a costa aos seus empregados e empregadas públicas, senón, evidentemente, non sabemos que exemplo estarían dando nin as persoas que din ser os seus dirixentes públicos, nin dende logo que exemplo poden estar dando cando recoñecen unha recuperación da crise económica e, sin embargo, non cumpren coa lei que lles obriga a revisar esta situación. Tomen en consideración, aproben a toma en consideración e entendan que non se pode manter máis esta situación de expolio dos dereitos dos traballadores públicos. Gracias, señora Solla. Gracias, presidente. Bueno, para trasladar isto podía non ter subido realmente, porque a verdade é que é bastante lamentable. Non é un chiste, señora Prados. Ten vostede... ben, non escoitaba eu ben, é bastante habitual escoitala durante as intervencións dos outros deputados e deputadas, non interrumpindo como no anterior pleno. Señor voceiro do Partido Popular, parece ser que a subida para o presidente, o vicepresidente, os conselleiros e as conselleiras non é subida, pero para os traballadores e as traballadoras sí. A miseria que vostedes lle suben, que non é subir nada, porque a devolución do que previamente lle retiraron non é suba. Para os presidentes, para o vicepresidente, para os conselleiros, un 7% máis. Claro, vostedes están preocupados de que alguén poda cobrar máis que o presidente, pero non se preocupen tanto, porque xa se encargan vostedes de subirllos a todos. O señor Rueda tamén, o resto de conselleiros e conselleiras, máis dun 7% de subida. E, mentres tanto, 14% menos de masa salarial para os empregados e empregadas públicos. Vostedes non teñen vergoña e ven aquí a trasladar que os que non temos seriedade somos os demais. Bueno, é lamentable escoitar a súa intervención. Teño que lembrarde que non se lles devoltou absolutamente nada, que os dereitos que recuperaron foi gracias á súa pelexa e, evidentemente, dereitos que previamente foran recortados, que as pagas extra entre 2013 e 2016 non se devoltaron e vostedes deben unha media de 3.000 euros a cada empregado e empregada público en todas as seccións do emprego público. Non sei se vostede o sabe ou sube aquí sin preparar a intervención, como pareceu entender polas frases que pronunciou nesta tribuna. Creo
creo que non comprendeu ningunha das propostas que trouxe a oposición durante estes 6 anos. Paréceme que debería leelas e repasalas, señor deputado. E digo yo en serio, porque cada vez que traemos unha proposta, da igual que veña comprendida a disposición adicional ou non, vostedes non teñen ningún tipo de xustificación e teñen que meterse con algún grupo de oposición, teñen que falar de cousas que non están comprendidas na proposta. Non falou nada das condicións económicas que xustificaban para vostede esa norma, porque lembrolle, e o dixen na primeira intervención, que a propia norma fala da obriga legal de revisar 2 anos despois as condicións que levaron a Xunta de Galicia a aprobala. Señor deputado, deso non queremos falar. Vostedes cumpren as leis cando lle prace, cando non, pois non se cumplen. Cando é para recortar os salarios empregados públicos, pois non pasa nada. E así temos a dificultade que temos, a conflitividade que temos, que son vostedes os que xeran esa conflitividade. Por certo, evidentemente tamén se vai os cartos de xustiza en pagar a totalidade das sentencias que vostedes perden continuamente cos empregados públicos porque non fan ben o seu traballo. Aí é onde se van os fondos. O resto, para os traballadores e as traballadoras, é precariedade, señor deputado. E unha vergoña que 6 anos despois vostedes manteñan os recortes. Claro, vostedes non teñen esos problemas de conciliación da vida familiar e laboral, eu tampouco os teño, son deputada igual que a vostedes. Pero os traballadores e as traballadoras, sí. Os traballadores e as traballadoras, sí. E non é certo que se devoltase. Tranquilidade, tranquilidade. Deberían de preocuparse máis polo emprego público. Deberían preocuparse máis polo emprego público. E esas persoas que estaban aí, que acaban de ter que irse da tribuna, levan aguantando 6 anos de recortes mentre os demais se suben o salario e mentre o investimento na privada crece. Como non van a estar enfadados e enfadadas? Como non vai haber protestas na xustiza cando realmente están nunha situación de precariedade con respecto ás outras comunidades autónomas? Creen que nos vamos a creer esa mentira da oferta da Xunta de Galicia, que é realmente 1/3 da realidade do que ofrecen? Creen que vamos a asumir esa división da clase traballadora que vostedes propoñen, intentando dividir dicindo que os que protestan e se manifestan e fan folga son os privilexiados? Eso é o que a vostedes lle interesaría. Pero aquí hai unidade en xeral agás vostedes. Son só vostedes os que defenden seguir mantendo recortes aos traballadores e as traballadoras, a pesares de dicir e a pesares de asumir as cifras que indican un 3% de crecemento do Produto Interior Bruto. Non hai ningún só elemento que xustifique manter unha norma que ademais é ilegal porque levan 4 anos sin revisala como indica a súa propia lei. Polo tanto, evidentemente, teremos que voltar a rexistrar as leis que faga falta, porque eu creo que non se merecen os empregados públicos facer o esforzo que vostedes lle pediron, que lle exixiron e que lle impuxeron e que os demais sigan obtendo beneficios mentres eles siguen padecendo os presuizos dos recortes. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Solla. Procedemos á votación deste texto legislativo. Pechen